En narrativa, o premiado Pepe Pole, un veterano loitador cultural en diversos eidos da loita que nos abrangue, desde o seu labor educativo conducindo a formación de varias xeracións de rapaces hasta a súa creación en diversos ámbitos que agora se manifestou de xeito especial nesta narrativa. Pepe Pol, de Montefurado, Quiroga, un anaco de Sibila y Hada Mayor de la Ribeira Sacra. Boas noites, boas e cálidas noites, porque o frío queda fora e o calor atópase sempre onde hai cultura, e esa a fan aquí vostedes. Por eso teño que felicitar en primeiro lugar aos máis cativos, porque, como dixo aquí don Xulio, pois a miña vida é con eles, e gracias a eles síntome pois neno, saco ese neno que teño dentro cada día. Entón, felicidades a ele e aos seus mestres por esta laboura, e a miña felicitación á familia do Manuel Orestes e a este concello por loitar por algo tan grande como é a cultura e polo que todos estamos tan necesitados e cada día temos que facer máis uns e outros, e sobre todo as institucións apoiar e non deixar da man que os que temos fame de cultura ser alimentados cada día. Entonces, noraboa a todos os que fan posible isto. Eu vou lerles pois un recuncho deste traballo. Toda a ribeira sacra se llenó de arbustos trepadores, sarmentosos, y ella, que asistía a aquelarres con brujitas de estos lugares, conoció a la meiga Sarmiento de Saviñao, que se autodenominaba así. Desde su relación con la de Torrenovaes, comprendió que esta sí que era la cepa auténtica y no aquella que se le otorgó a Alfonso VII. También conocía a Augas Santas, otra encantadora doncella que estaba en el castillo de Ferreira de Pantón, quien animó al marido, sabedora que la hija del Sil, de las virtudes del vino, para que llenara los campos de Pantón de viñedos y luego, aprovechando que este moro del que estaba cautiva marchara al combate, embriagó con mencía a Muni y el león que lo vigilaba. Así, gracias al alcohol, ella escapó junto a su amor Gonzalo. En cuanto a Sarmiento, un día bañándose en el Miño, conoció a un bello xacio y se casó con él, pero arrancándole la promesa de que había de llevarse como su novia unos injertos de cepas del Sil, y para que, consumado el matrimonio, ambos los plantasen en las riberas del Miño y se multiplicasen tanto como su descendencia. Y así es como, al acudir la de Novaes con el regalo, que sería ese ramillete, decidieron que desde aquel día Miño y Sil, siendo dos, conformen para siempre en estas tierras una única ribeira, a ribeira sacra destos dos irmáns, do Sil e do Miño.